Con toda a chuvia que caeu este inverno, en Sober están fartos de tanta auga. Por iso van celebrar con máis ganas que nunca a súa festa do viño de Amandi. Sober é viño, Sober é Amandi, Sober é festa hoxe, señor alcalde. Sí, Sober é viño todo ano. Se lle sacamos a Sober a Ribeira e o viño, non facía falta alcalde. O motor do pasado, do presente e do futuro de Sober é o viño. Hasta o nome de Sober é un nome romano, Amandi, digno de ser amado. É o que facemos todos os anos, coincidindo co fin de semana de Ramos, principalmente homenaxear as mulleres e homes que fan posible que saia unha nova colleita. Pois é o día máis importante do ano, sin dúbida ninguna. Preparámonos durante todo o ano para recibir a milleiros de visitantes. Eu que nacín en Sober, vivín a primeira feira do viño de Amandi con 17 anos na organización. Isto evolucionou unha barbaridade. Pasou uns momentos complicados, pero o futuro do viño seguramente que é bon. A chegarse a un mirador pode dar tempo, pero temos un románico rural espectacular, o produto estrella que son os catamarás, adegas que están apostando por o turismo, grandes restaurantes. Primeiro Noraboa, primeira estrella Michelin de Lugo, pregoeiro en Sober. Que pasa polo teu corazón nun día como hoxe? Pois moita emoción, moita emoción. A verdade é que fame unha emoción tremenda estar aquí como pregoeiro. Para mí é un orgullo tremendo. Ademais, eu marchei de Galicia cando tiña 2 anos, volvín cando tiña 20. Todo o que sexa o recoñecemento para a miña terra, para mí é increíble. Que ten o viño de Amandi que non teñen os demais? Pois é un viño especial porque está nunha zona privilegiada. Este tipo de actuacións é un escaparate bon para que a xente conozca. Que che pasa polo corazón cando és o encargado este ano de inaugurar? Pois olhe, para nós é un orgullo moi grande. Por que brindamos hoxe? Por Amandi e por o viño de Amandi. Non sei, brindase por calquera cousa. Pois por vir o ano que ven. Por Louzara. Primero por la salud. Por o viño de Amandi. Pola saúde que é o máis importante, pero ainda estou sin estrenar. O viño de Amandi ten moita alma e iso é importantísimo. É importantísimo a hora de diferenciarse do resto. Conxuguemos a segunda conjugación, comer, beber e sober. O Amandi é máis que un viño. O Amandi é cultura. O Amandi é Ribeira Sacra. O Amandi é Sober.